Hola, ¿qué tal, Óscar? Muy buenas, Adrián Cantal, directo Carrusel Deportivo Coruña. Bueno, antes de hablar del partido, no sé si ya lo habréis comentado, me imagino que sí. ¿Qué explicación le das a que ese gol del empate inicial del Castellón el VAR no lo haya anulado, cuando parece clara las imágenes? Buenas noches, boas noites. Supoño que non funcionaría. Non teño outra explicación. Normalmente tú eres un entrenador que no tiene mucho cabreo habitual con los árbitros, no se mete en ese terreno, pero hoy sí se te ha visto. Bueno, no sé qué explicación le das. Insisto, tú dices que no funcionaba, ¿no? No lo sé, entiendo que no funcionaría. Si no, pues evidentemente si lo va a ver, ve que es falta, entonces entiendo que no funcionaría. Y del partido que, ¿cómo lo has visto? Bueno, a ver, el partido creo que es un partido donde las pérdidas de balón condicionaron mucho la primera parte, ¿no? Creo que por ambos lados, solo que nosotros tuvimos más pérdidas que ellos y ese partido que tradicionalmente parece de ida y vuelta entre Depor Castellón o Castellón Depor, pues al final se convierte en un ida y vuelta por la cantidad de pérdidas, muchas de ellas en situaciones pues de ventaja o de conducción y entonces ahí teníamos que recorrer muchos metros para atrás y en esa ida y vuelta creo que la primera parte estuvo mejor el Castellón que nosotros. Nosotros marcamos primero, pero después sí es cierto que concedimos muchas opciones de contra pues al Castellón y a un equipo que tiene la verticalidad que tiene el Castellón, que tiene la capacidad para, bueno, pues, desmarcarse a la espalda de la última línea, pues si le concedes tener que defender en situaciones a campo abierto, pues, bueno, pues, tienes muchas dificultades, ¿no? Y entonces creo que por ahí, creo que sí es cierto que en la segunda parte tuvimos más control, tanto con balón como a la hora de no conceder tantas pérdidas que nos hacían retroceder en inferioridad numérica o con mucho espacio a la espalda, y creo que el partido, bueno, convenimos que la clave un poco estaba ahí, ¿no? Quien tuviese el balón para ser capaz un poco de no teniendo esas pérdidas, marcar un poco el ritmo del partido, porque los dos equipos hacemos daño con espacios y los dos equipos intentamos ser verticales cuando robamos balón y cuando haces ese partido de ida y vuelta al final, pues en vez de intentar ser tú el que no cometa esas pérdidas. Y, mister, ya la última por mi parte, ¿qué explicación le das a tantos resbalones? Cuestión de tacos, porque ha sido una constante durante el partido. Incluso el segundo gol ha sido una acumulación de uno tras otro los que han ido resbalando. Eso, si pasa al principio, pues a lo mejor puede, no sé si solucionarse de otra manera, pero pasó durante todo el partido. Sí, no sé qué pasa ahora con los tacos de hoy en día, que, bueno, veíamos resbalones por parte de los dos equipos. Bueno, pues no sé si será una moda de las botas o que en el último momento la elección de tacos pues no fue la adecuada, pero sí es cierto que hubo demasiados resbalones por ambos lados y muchos en circunstancias no tan límite, ¿no? Entonces, bueno, creo que será, bueno, pues el tema de las botas de ahora, que no traen los tacos que traían cuando jugaba yo. Óscar, en directo Radio Marca, en comparación con outros días, o equipo estivo como máis frouxo en defensa, con máis erros, concedendo máis. Por que crees que puido ser? Bueno, acabo de explicalo perfectamente. Pero realmente estranou algún erro de Obrador na banda esquerda, lateral tamén. Sí, creo que acabo de explicar. Nos obligaba a defender moito en transicións, daquela en transicións en situacións de campo aberto nun contra un, pois tuvimos moitos erros bueno, pois nese tipo de situacións, falámoslo no descanso para que non ocurrise na segunda parte. Creo que na segunda parte estuvemos mellor, pero sí é certo que tanta ida e volta nos obriga a defender en situacións pois máis de exigencia física, daquela pois nos cometimos máis erros do que é habitual, non? E despois, falando un pouco da clasificación, de como queda o tema, 41 puntos, sacándolle 6, agora mesmo o descenso, xa na recta final parecía que o punto era bo, non? Bueno, non sei se era bo para o Castellón, se era bo para o Depor, o que sí creo que dous equipos que xogamos para gañar, pois ao final nos últimos 5 ou 10 minutos ningún dos dous quería cometer o erro que lle dira ao rival a opción de gañar, non? Pero creo que, bueno, os dous equipos intentamos gañar hasta o final e creo que bueno, cando dous equipos xogan a non perder, pode ser que empate, pero cando os equipos xogan a gañar os dous, pois ao final tamén pode caber o empate, non? Que tal, Óscar? Javi Torres en directo no Galicia en Goles. O equipo agora colócase con 41 puntos, a 11 puntos, se pode dicir así, un pouco da salvación. Bueno, non diría 11 puntos da salvación, diría que hai que seguir sumando, que hai que facer bo este punto a semana seguinte, o domingo na casa, tratar de, bueno, pois de levar eu creo que esta estabilidade nos resultados en canto a ser un equipo pois que saindo sempre a gañar sempre seas capaz de competir en calquer circunstancia, non? Ou se hubo un momento no que estar dentro do partido nos parecía pois recuperar sensacións, sobre todo porque tiñamos eses malos momentos, sobre todo na primeira parte, e sobre todo con ese gol tan cedo na segunda, non? Creo que o equipo se repuxo ben, creo que depois hubo momentos nos que chegamos a un pouco a impacientar un pouco o rival ou polo menos o público, no sentido de que tíamos o balón, éramos capaces de que o rival non nos roubase, creo que, bueno, pois que unha parte do partido pasaba por aí, non? Porque o rival non che roubase para que non puidese atacar espacios e que ti foras capaz de posicionarte en campo contrario. Si é certo que o Castellón modificou a súa estructura que viña facendo habitualmente, metendo un central máis, poblando máis a zona, digamos, defensiva e quitando un xogador de arriba, co cual a presión non iba tanto a pares como vai normalmente e nos permitía esa situación, non? Pero creo que foi un duelo táctico bon ou bonito, por lo menos para nós, nese aspecto entre o Castellón e o Depor, non? Pregúntoche polo parte de Guerra, si pode recuperar a Diego para o vindeiro partido, perdes a Dani Barcia por sanción, o Obrador tamén se retirou mancado. Sí, o Obrador, bueno, tuvo unha pequena torcedura na súa rodilla e, bueno, non sabemos nada todavía, veremos a ver o que salen das probas mañán. E despois, bueno, si esperamos ir recuperando algún efectivo, bueno, perdemos a Dani Barcia, pero bueno, no, temos xogadores no equipo con nivel deseando participar para manter bueno, pois esa seguridade defensiva que temos que manter para seguir sumando de tres en tres, non hai ningún problema nese aspecto. Mister, después de un fin de semana de tanta polémica, ¿no? Protestas de varios clubes con el tema de árbitros, etcétera. Bueno, pues este es el colofón a este fin de semana, ¿no? También es mala suerte para el colectivo arbitral. A ver, eu creo que xa decíaste antes, non suelo opinar moito dos árbitros porque pitar é moi complicado, non? Moi complicado. Daquela, bueno, pues creo que non suelo ter nunca nada que decir porque cando unha decisión arbitral nos favorece nunca saímos dicindo que nos favoreceu, non? Daquela, bueno, cando crees que algo che perjudica, eu solo creo que si a vise no VAR, pois que evidentemente pois cambiaría a súa decisión, pero non teño máis que decir na actuación, sabedes que non me gusta falalo porque creo que é moi difícil e nós tampouco lle poñemos fácil, lóxicamente, non? Daquela, bueno, pois creo que ás veces os erros arbitrais che benefician, outras veces che perjudican, e hai que tomalo ca normalidade que ten a competición. Creo que todos debemos de facer un análise do que facemos, supoño que si hai un erro, si o hai, os árbitros son os primeiros que están jodidos, evidentemente, non? Daquela, bueno, pois, nada máis que comentar, non? Otros cuatro goles para un Depor Castellón. Estaba abonado esto a los goles y efectivamente, yo creo que tampoco son los tipos de partidos tan caóticos que a ti te gustan, ¿no? ¿O qué? Bueno, é que os adestradores adestramos toda a semana para facer ocasións de gol e non recibir ocasións de gol. Daquela, claro, Cando fas algunha ocasión, nós tuvemos, creo que na primeira parte o gol e dúas máis bastante claras, non? Pero nunha primeira parte na que o rival foi mellor que nós, lóxicamente, pois ti pretendes que unha parte do teu traballo, se o rival che fai moitas ocasións de gol, pois non estás facendo ben. Daquela, bueno, pois tes que correxir. Daquela non é que nos queramos que a xente se aburra, o que queremos é que o que traballamos durante a semana, pois chegue o partido e non salga ben. Vale. Vale, Gracias, veña, chicos. Moitas gracias.